A actuación presentada esta mañá prevé a construción dunha senda peonil na marxe dereita da estrada C305. Actuarase basicamente en dous tramos diferentes, o primeiro deles de Burés a Xens, onde conectará coa senda xa existente. O segundo dos tramos comprenderá a zona de Contres ata a Casilla. As obras contan cun orzamento de algo máis dos 500.000 euros. En concreto se divide en dous treitos diferenciados. Estamos a falar pois de 820 metros entre o núcleo de Burés e o núcleo de Xens, e tamén pois 500 metros entre Contres e a Casilla, e polo tanto conectando coas sendas existentes executaremos estes dous novos itinerarios peonís que completaremos co resto dos servicios, rede de telecomunicacións, pois pluviais, varanda para a protección dos peóns. O alcalde Adolfo Muiños agradeceu o investimento que virá a mellorar a seguridade viaria na zona. Resólvese con esta actuación desde logo unha eiva e vai ser pois efectivamente moi benvinda e que siga o seu curso e que se poida ir favorecendo esa circulación, ese tránsito peonil, sobre todo que máis nos preocupaba neste ámbito. O anuncio de sacar a licitación xa ao proxecto foi recollido tamén de xeito satisfactorio polos veciños, que dende hai tempo viñan reclamando esta actuación, que mesmo non dubidaron en dirixir a súa reclamación de xeito directo á propia conselleira. Casi houve de coller un coche, porque hai que velo solamente. Non solamente expresalo aquí, é velo. Entón, ela está todos os días, mamá, cando falas ca conselleira? Mamá, que che dixo a conselleira? Mamá, logo ti non podes falar con conselleira. Pero a conselleira, quero lle dar as gracias á conselleira por me atender tamén. Paralelamente, a Xunta executará tamén unha actuación adicional na outra marxe desta mesma estrada. Unha vez adxudicada a obra, un proceso que podería prolongarse uns 6 meses, iniciaríase xa a súa execución. Os prazos que manexa a Xunta é que poida ser unha realidade na primavera de 2023.